documentado nun manuscrito que está na Biblioteca do Vaticano, no que hai unha lista de libros que pertencían aos francos franciscanos de Santiago, pero se guardaba na biblioteca do cardenal aquí de Compostela, era Bernardo, creo que, bueno, sí, creo que se chamaba Bernardo. E falase de que tiña un armario onde se guardaban os libros que íbamos franciscanos a coller os demais, porque, bueno, cando empezaron aquí a, bueno, pues a edificar o convento de demais, era... Imos decir, pues diría unha comitiva de tres...